Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo, hoxe dende este fermosísimo Pazo de Quintáns. No programa desta semana falaremos de turismo e do Xacobeo con Nava Castro, tamén afondaremos na evolución da linguaxe humana co divulgador científico asentado na illa Xurxo Mariño e coñeceremos un pouco máis de preto o cociñeiro Xoán Quiameixeiras. Tamén estaremos na festa da cebola de Sanxenxo no San Ramón de Bealo, no Concello de Boiro ou no Festival Entre Bateas na Pobra do Caramiñal. Pero antes de todo isto, marchamos como sempre ata o noso set musical con Juanma Lorenzo. Comezamos. Que tal, Dani? Pois aquí estamos unha semana máis no set musical do Verán Verán. Hoxe desplazámonos ata o Barbanza, cun grupo que vende dali de Cuncas, o seu voceiro, Manu Sobral. Que tal, Manu? Bueno, por aquí, resistindo o verán, levamos un verán que... Miña nai querida. Bueno, pois contanos, Manu, que é de Cuncas? Onde nace? Quen sodes? Pois de Cuncas sempre contamos do mesmo xeito, non? Nacemos a raíz do desconfinamento somos os que estamos aquí, somos Manu, Changui, Elías, hoxe Martín, que veo aquí pois botar unha man, e máis Manu López, a guitarra, que hoxe non nos pode acompañar, pero nacimos a raíz do desconfinamento pola necesidade de facer algo a raíz da pandemia, é dicir, estábamos nas nosas casas, cada un pois con esa chispa musical que os músicos levamos dentro, con ganas de facer música e xuntámonos para tomar un vermú os domingos. Entonces, a raíz de tomar o vermú os domingos, pois vamos a empezar a facer un pouquiño de música. E a partir disso, pois naceu todo isto que temos hoxe, que un ano despois, pois xa é unha realidade e xa levamos pois xirando casi 2 tempadas. Bueno, claro, porque levades pouco tempo, pero como ben dís, esa chispa que levades os músicos, porque levades moito tempo tocando, ainda que sexa noutros grupos. Sí, aquí pois cada un de nós pois ten a súa historia detrás, vais facendo o seu camiño pequeniño, e pois debeu de ser a única cousa boa que sacamos da pandemia. É dicir que nos xuntou a nosos 4, que pois cada un co seu estilo tamén, é dicir que nós é un músico, un grupo de pop rock, pero que cada un pois temos os nosos gustos musicais, non? Combinámolos, facemos esa pizza con moitos ingredientes e é o que aquí temos hoxe. Bueno, definidevos como un grupo que berisca a alma e esperta os sentidos. Que ofrecedes ao público? A versatilidade. É dicir, a versatilidade musical de que ti poidas estar sentado nunha terraza e se che gusta o pop, valo escoitar, se che gusta a música dos 80, valo escoitar, a dos 60, valo escoitar, e a dos 2000, pois tamén a vas escoitar. E a de onte, que moita xente di, no, é que a música da hora, no, pois tamén a vas escoitar. Bueno, dentro de Cuncas, que ten máis peso? O pop ou o rock? O 50-50. É casi como se me dis Jalloso ou Piñeiro. É unha cousa así, non é? Pois o 50-50. Bueno, durante a pandemia tamén estivechedes moi activos, facendo cousiñas. Como foi este verán, pos-pandemia? Pois moito mellor do que esperábamos. Estábamos no mes de febreiro, marzo, e andábamos aí co tema de teremos fechas, poderase sair, haber a normalidade, non haber a normalidade, e moito mellor. O mes de agosto foi espectacular de traballo, xullo tamén foi bastante potente, pero agosto foi un desborde, é dicir, moitas máis fechas, non solamente a nivel local, saímos afora, que non o esperábamos este ano, e moitas máis fechas, a verdade, das que agardábamos. Bueno, pois moitas grazas, Manu, sen máis, turno de Cuncas. Mama, take this badge from me. I can't use it anymore. It's getting dark, too dark to see.
to feel I'm knocking on heaven's door. Now, now, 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 knocking on heaven's door. Mama put my gas to the ground. I can't shoot them anymore. The cold black clouds coming down to feel I'm knocking on heaven's door. Now, now, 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 knocking on heaven's door. Ooh. Bueno, pues imos xa con a nosa primeira entrevista desta semana. Recibimos aquí no Verán Verán a Nava Castro, a directora de Turismo de Galicia. Que tal, Nava? Benvida. Hola, boas tardes. Bueno, pois, se te parece, facemos balance, porque claro, estamos no mes de setembro. Como foi este Verán Verán de 2022? Bueno, pois en realidade para nós foi espectacular, non só para nós como administración en materia de turismo, senón tamén para o propio sector, non? Estamos a falar de que foi un verán moitísimo mellor do que esperábamos e que cumprimos, superamos as expectativas, non? Estamos a falar dun 90% de ocupación en agosto, e nos meses de xullo e xuño, pois entre un 70, 80, 83, e dependendo da provincia, non? Bueno, as Pontes, por suposto, o 100%, non? De ocupación. E dependendo das provincias, pois unhas provincias con mellor comportamento e outras, pero rondaba iso, unha media un 75%, 80%. Claro, un verán de récord, teño por aquí algúns datos, 615.000 viaxeiros en Galicia no mes de xullo, ese que aportabas ti agora, ese 90% de ocupación no mes de agosto. A que podemos atribuir estes bons resultados? Bueno, pois en realidade eu creo que pois a xente tiña ganas xa de sair despois da época que nos tocou vivir, non? Na época Covid, a post-Covid, e eu creo que pois entre que traballamos co sector da man, impulsamos distintas medidas de reactivación pois para que o sector resistise, non? Pero ademais sacamos tamén incentivos, non? Como o bono turístico ou coñecer Galicia, non? Pois en realidade resultou bastante ben. Ademais diso, pois na campaña que falábamos de Galicia Destino Seguro, eu creo que calou bastante, que nos puxemos de moda, e ademais de ser de unha maneira teórica, non? Con a campaña de transmitir a todos turismo nacional, que aquí se podía vir tranquilamente, sí que contratamos un seguro COVID pois para que en caso de gromo. A que se debe? A xente despois da COVID, con esa inseguridade, buscaba os entornos que nos ofrecemos. Un entorno non masificado, contacto coa natureza, espazos abertos, turismo tranquilo, non?
e que che podía aportar pois esa seguridade. E por iso eu creo que o comportamento foi bastante bo por ese motivo. Puido haber un certo rebote, non? Despois dos veráns complicados de 2020 e 2021, agora que por fin remataron todas as restriccións prácticamente, pode que se producise neste verán tamén un efecto rebote de todo aquilo que non pudemos vivir nos 2 últimos anos, non? Eso por suposto, de feito, mírase agora, non? Con todas esas actividades que temos, que a xente está por todos os lados, querendo disfrutar, querendo compartir, e polo menos disfrutando, ou estamos nun momento que se pode sair tranquilamente, sen mascarilla, lóxicamente imos aproveitar, non? Antes de que, por si acaso, haxa un rebrote, non? Pero eu creo que sí que tiñamos ganas de celebralo, de o contacto, non? De dar abrazos, de pasalo ben e de disfrutar. Claro que sí que hai que aproveitar ese momento por todo o que nos poida pasar no futuro, hai que vivir ese momento. Bueno, dentro de Galicia, Rías Baixas, como sempre, como unha das grandes locomotoras do sector turístico, tamén este ano destacando, non? Aí dentro deses datos de ocupación, de visitantes a esta zona. A que podemos atribuir o éxito das Rías Baixas? Cales crees que son os ingredientes para facelas tan atractivas? Bueno, os atributos xa que ten as Rías Baixas, non? Que ademais de ter toda esta contorna, que si falamos de que Galicia ten casi 1700 km de costa, pois maioritariamente aquí tamén se poden disfrutar. A climatoloxía influe, ademais de todos os recursos cos que contamos, non? Pero sobre todo que coinciden distintos recursos que podemos aproveitar dende as rutas dos viños, dende o litoral, onde pois a auga e as praias pois maioritariamente aquí danse bastante ben. E por suposto tamén todos aqueles recursos a maiores como pois, os produtos que estamos a desenvolver, a Ruta das Camelias, o Camiño de Santiago, aquí que coincide pois toda a ruta da Mar de Arousa, o río Ulla, o turismo náutico. Sinceramente eu creo que todos esos campeonatos que se celebraron tanto internacional, europeo como mundial, pois son un reclamo, non? E invita a todo, a sempre estar aí e despois pois todo o que imos presentando, como a Vuelta Ciclista a España, que tamén nos sirve como un escaparate, que aquí axudou muitísimo, non? Aquela saída da batea, eu creo que nos axudou a poñernos de moda. Bueno, dentro das Rías Baixas, mención especial o Concello de Sanxenxo, onde nos atopamos agora mesmo cunha ocupación media no mes de agosto do 92%, case colgando o cartel de completo en todos os establecementos. Sí, eu recordo que deime co que decía o presidente do CES, no? Que 9 de cada 10 persoas dormían en Sanxenxo. Efectivamente, pois en realidade é unha porcentaxe impresionante. De feito, cando declaramos a Sanxenxo como territorio de preferente de actuación turística é por estes motivos, non? Porque temos que seguir millorando. Sanxenxo é un dos destinos turísticos por excelencia, que nada ten que envexar ao resto dos destinos en España. É un concello que traballa moi ben a calidade, de feito todas as praias, as bandeiras azuis, todo o compromiso coa calidade turística é un exemplo sempre. Os SICTED aquí pois son as distincións máis que en ningún outro sitio, as bandeiras exactamente igual, porque se está a traballar moi ben. De todas as maneiras, temos que seguir traballando, colaborando coa administración e sobre todo co sector privado, non? Que ao final é o que abre a porta, o que dá a cara, esa sonrisa coa que recibe ao turista, e despois, lóxicamente, o boca a boca, que son as redes agora mesmo, os medios de comunicación, pois si tamén influe, si ao final aquí estás a disgusto ou tes un servicio malo, eso transmítese rapidísimo. Eso quere dicir que aquí estáse ben, que te sintes como na túa casa e ademais tes moitísimas cousas que facer e desfrutar. O presidente de CES, do Consorcio de Empresarios Turísticos de Sanxenxo, cando facía público este dato, dicía que ter unha ocupación deste nivel demostra que hai que seguir traballando para seguir posicionando a marca Sanxenxo como un destino turístico tanto a nivel España como a nivel internacional, claro, indo todos remando na mesma dirección, e un poquinho que comentabas ti, non? Aí a Administración, Turismo de Galicia é tamén fundamental, non?
Sí, fundamental, e agora temos un reto, no? Que temos ese plan de sostenibilidade turística que con 2 millóns de euros para aquí, para Sanxenxo, que é exclusivamente para desenvolver turísticamente e con criterios de sostenibilidade, de calidade e coa finalidade de a tal manida desestacionalización, pois facelo, non? Porque, como digo eu, en realidade Sanxenxo non só ten praias, non só ten bo tempo, senón que estamos na cuna da Deón, das Rías Baixas, onde podemos seguir disfrutando desas rutas dos viños. Outro exemplo, non, estas zonas de interior do concello onde estamos hoxe, non, como é a contorna do Pazo de Quintáns. Agora que falabas da desestacionalización, hai unha tendencia que se está xa palpando no sector e que está funcionando moi ben este mes de setembro, logo dese mes de agosto espectacular. Parece que a xente tamén se está animando a vir a pasar as súas vacacións a Sanxenxo neste mes de setembro. Non sei se imos por fin camiño desa tan desexada desestacionalización, sobre todo entre os empresarios do sector. Eu creo que sí, sobre todo o clima, as temperaturas templadas, pois tamén axudan, non? E despois que é unha zona céntrica onde te podes mover e desfrutar de cantidade de recursos cos que contamos, non? Si precisamente queríamos presentar aquí o outono gastronómico foi para facer ese guiño, non? Aquí tamén existe o turismo rural, aquí en Galicia conta con montaña e mar, Sanxenxo, pois claramente unha fotografía ou un fel reflexo, non, do que é Galicia, que ten de todo, pero que está aquí, que podemos disfrutar perfectamente. Bueno, estando como estamos en Ano Santo, temos que falar inevitablemente do Xacobeo 21-22 neste caso, e os datos en canto a peregrinos tamén son espectaculares, non? Sí, xa batimos o récord do último 2019, que fora tamén un ano histórico batindo récords do último Xacobeo, que fora no 2010, e agora pois estamos a falar de que contamos xa con máis de 306.000 peregrinos, pero que son aqueles que recollen a Compostela. Sabemos que hai como mínimo entre un 30 e un 50% máis de peregrinos e peregrinas que se animan a facer, exactamente, que non van ao Centro Internacional de Acollida porque xa ou ben fixeronse o camiño, non necesitan máis Compostelas, ou ben porque non a necesitan ni na buscan, non, senón que queren experimentar o camiño. E aquí tamén recordaba eu co alcalde e co presidente do consorcio, non, que aquí está tamén a cuna do principio, da orixe. Recordemos que o corpo do apóstolo Santiago veu polo río Ulla, a Mar de Arousa, esa traslatio famosa, pois ven por aquí, e chega ata Padrón, e a partir de aí é cando comeza pois esa peregrinaxe para pois visitar a tumba do apóstolo Santiago. Por iso, ademais diso, pois temos que seguir aproveitando, é no que estamos a traballar. Recordar a xente que o camiño temos 10 variantes, e unha delas é a ruta de Mar de Arousa, Río Ulla, que se pode pois transitar os 365 días do ano, porque estamos aquí nunha ría que está perfectamente recollida e que é boa para a navegación. Se te parece, facemos parada no que nos toca máis de preto, o camiño portugués, porque tamén está habendo moito movimento por ali. Non sei, neste caso, a que se atribúe ese incremento, se ese cadra tamén está de moda, como outros itinerarios que conducen a Compostela, tamén está de moda o camiño portugués. Sí, está moi de moda. De feito, aí, se nos retrotraemos ao ano 93, cando comeza pois o gran Xacobeo e toda a rede pública de albergues, non? Daquela había 98% dos peregrinos que se achegaban a Galicia era a través do camiño francés. Fixemos o plan director, moitísima promoción, agora contamos con 10 itinerarios, un deles esta ruta Mar de Arousa, e o camiño portugués. E o camiño portugués, bueno, pois, ao final, a porcentaxe do francés nestes momentos está entre un 52%, o camiño portugués xa está con o 25%. Por que? Pois, pola promoción, leva tamén o camiño portugués traballando, promocionando moitísimos anos. Temos que agradecer, non, pois a figura dos que fixeron posible esa promoción, que son asociacións como sempre sen ánimo de lucro,
xenerosas que están aí falando do Camiño de Santiago, foron grazas a eles, dos promotores do Camiño portugués, os que se conseguiu que en Europa declarasen primeiro itinerario cultural europeo ao Camiño de Santiago. Esa promoción, ese traballo de tantos anos, pois logran que este camiño tamén estea de moda, non? Pois mira, fomos facer un treito precisamente do Camiño portugués, o seu paso pola cidade de Pontevedra, e isto foi o que nos contaron algúns dos peregrinos cos que nos atopamos. De Barcelona. De Albacete. Exactamente en allí. Italy. Valencia. Unos de Valencia y otros de Alcázar. It was really cool, yes. We started from Porto and it was beautiful. En Vigo, esta es nuestra segunda etapa. Desde Tui. En Tui. Hicimos una noche en Vigo, pasamos el día y ya luego empezamos en Tui. Y nada, hicimos Soporriño, Redondela y ahora aquí. O caminho está a ser muito bom, está a ser muito bonito, é a terceira vez que faço o caminho. Muy bien, bueno, con ampollas y ya está. No, muy fácil, sí. Yes, it was quite hard, difficult and hot also. No, está yendo muy bien, la verdad que estamos pasando días calurosos, pero la buena compañía, el ir cantando, lo que fuera, pues al final se hace más ameno. Y la clave es salir pronto también. Los paisajes y la gente. It was great to like the community because we know a lot of people and we have done some part of the path together and it was really beautiful. Yes. Algo tiene que tener el camino, ¿verdad? Cuando se repite. Pues conocer gente y tal, el camino, tal. Mas gosto de estar um pouco comigo próprio e de pensar nos meus problemas, na minha vida, nas minhas decisões, o que é que eu hei de fazer a seguir. E espero sempre que Santiago me dê sinais e que corra tudo bem. Faço em alturas em que eu preciso de fazer uma introspeção pessoal e gosto deste espírito, gosto de começar sozinho e posso terminar acompanhado, porque no caminho nunca se está sozinho. Bueno, pois aí estaban eses peregrinos camiño cara a Compostela. Víamos nada aí nesa reportaxe de todo un pouco, xente doutras comunidades autónomas, tamén peregrinos chegados de outros países. Non sei cal é o perfil máis dominante nestes momentos, se o camiño ten máis pulo entre o resto de cidadáns de España ou se cadra no turismo internacional. Ata xuño ten a balanza está no turismo internacional. En xullo e agosto notase que os nacionais temos vacacións, non? E esa balanza invírtese. E a partir de agora, pois, volve a retomarse máis o turista internacional a partir de setembro que o turista nacional, pero estamos a falar de porcentaxes entre 54 e 46, non? É dicir, estamos aí. O turista internacional é maior que o turista nacional cando falamos de peregrinos e de peregrinas, e como digo eu, se somos capaces de conquistalos a través do camiño, esa porcentaxe tamén se pode convertir, se o facemos ben, para o turismo global a nivel galego, non? De que nacionalidades? Pois, sinceramente, estamos a falar de que a nacionalidade estadounidense é a terceira, está por riba do portugués, o alemán, o italiano, o francés, o británico, non? Así ata 180 nacionalidades dos pouquiños, máis de 200 países reconocidos que hai no mundo.
Como moita xente este verán, especialmente na cidade de Santiago de Compostela, tamén protestas de veciños por as complicacións que xera vivir nun lugar tan turístico como é agora nestes momentos a cidade de Santiago. Que se pode facer para que esa convivencia entre visitantes, turistas, peregrinos e a xente de toda a vida, neste caso de Compostela, pois sexa máis armoniosa? Foi un momento puntual, non? Foi o encontro europeo de xóvenes que se deron cita en pleno mes de agosto, 15.000 persoas. Claro, lóxicamente, aí ese momento concreto, pois sí que retumbou, pero o resto eu creo que a convivencia é precisamente moi boa, non? Recordemos que temos un estudo da Universidade de Santiago de Compostela, porque precisamente antes da COVID xa se estaba a falar diso, non? Da turismofobia ou do si molestaban os peregrinos e as peregrinas, e precisamente preguntando non só aos peregrinos, senón tamén pois aos veciños de Galicia, síntense que o Camiño de Santiago pois é algo que hai que seguir cuidando, e sobre todo o 98% dice que se sinten moi ben, porque é un intercambio cultural, ofrecer a hospitalidade, sobre todo pois unha riqueza, non? Que en cidades como Santiago de Compostela, que xa é a meta de peregrinación, onde todo ocurre, non? Temos que dar a vista atrás e ver 22 kilómetros antes que estamos a atravesar un concello de quizás 800 habitantes, que por aí pasan 2.000 persoas. Esa capacidade que ten do que hoxe en día, non? Falamos teóricamente de a España vaciada, fixar poboación, envellecimiento da población, pois o logra o Camiño de Santiago, desenvolver eses territorios con a capacidade económica, a oportunidade de negocio, unha actividade e, sobre todo, a experiencia, non? Que como tes que vir andando en bicicleta ou a cabalo, non? Pero en realidade é un turismo lento e que te invita a, xa que estás atravesando, pois daste conta, carai, mira, hai un carballo, é precioso, paxaros ou auga, ríos, fontes, en realidade é maravilloso, non? E, ademais, tes o contacto humano, con eses valores humanos, que todo o mundo se axuda, escoita, e, pois, eu creo que está cheo de humanismo e que por iso é tan especial. Falando do camiño, parte importante son tamén os albergues. Falouse, ou anunciouse, mellor dito, hai uns días unha mellora na meirande parte dos albergues que forman parte desa rede de albergues públicos. En que van consistir eses traballos? E nos albergues públicos, os que comezaron, como recordaba antes, no ano 93, con esa rede pública de albergues, pois xa con criterios da actualidade, a eficiencia enerxética, sobre todo, modernizar todo con os servizos que necesita o peregrino. Xa estamos reformando casi todos, eu creo que quedan moi poquitos para seguir traballando, e tamén aqueles que son novos e que, como outro día que inaugurábamos en Diomondi, en Sabiñao, na Ribeira Sacra, que é un albergue espectacular, igual que como aquí que se está a restaurar o Pazo de Quintáns, imagínate que no futuro sexa un albergue, pois son edificios que xa existen, que queremos poñer en valor, e que se pasan polo Camiño de Santiago, pois darlles outra vida, e esa acollida que vimos facendo dende hai 1200 anos, pois que sirvan de exemplo, que os galegos e as galegas sabemos manter o noso patrimonio, pero poñelo a servicio dos demás. Bueno, agora que imos cara ao outono, seguimos impulsando dende Turismo de Galicia outras iniciativas para tamén, o que decíamos antes, desestacionalizar o sector. Acabase de lanzar a 16ª edición do outono gastronómico en turismo rural. Lembranos un pouquiño en que consiste esta iniciativa. Bueno, o outono gastronómico, que comeza o 16 de setembro e finaliza o 16 de decembro, son esas tempadas fora de estación estival, que o que queremos é recordar que en Galicia seguimos con un turismo rural espectacular, con actividades complementarias, son menús gastronómicos, que tamén é o guiño a nosos produtos de cercanía, onde, dependendo da zona onde vayas, pois hai distintos menús, porque se imos á zona de Courel, pois seguro que te pon xabalín, se estamos aquí, pois seguro que algún tipo de marisco tamén van a ofertar, son eses menús que poden ser dende un día, sábado ou fin de semana, temos
para elixir, pero venres, sábado e domingo, en familia ou acompañado, desfrutando de distintas... Están a colaborar 73 casas de turismo rural, pero todas con menús gastronómicos totalmente distintos, non se repiten. Este ano que fixemos a maiores, pois repartir uns carballos para que todas aquelas persoas que participen podan plantar o seu carballo facendo un guiño aos incendios, nos lumes forestais, que se plantamos especies autóctonas seguro que é máis difícil de quemar. Por certo, estamos tamén a piques de lanzar unha nova edición, unha nova convocatoria dese bono turístico. Non sei se desta volta trae algunha novidade ou se mantén a fórmula ou o formato das edicións anteriores, que tamén funcionaron, por certo. Mantense, é unha continuación do anterior, que fixemos unha pausa, non? Porque en tempada estival ninguén necesita un incentivo, non? Pero agora, a partir de 15 de setembro, pois, por exemplo, aquela persoa que xa dispoña do bono turístico, por exemplo, se queren facer os outonos gastronómicos, encantados. Si queren disfrutar das rutas dos viños, tamén, porque isto podese comprar a través das axencias de viaxes, se son paquetes combinados quere dicir, ademais de dormir, podes ter outra experiencia, ou ben unha visita a unha adega, ou turismo activo, ou navegar, ou ir a un restaurante, aí todo ese paquete é o conxunto que se pode pois mercar a través dese bono turístico. Pois estaremos atentos ao lanzamento desa nova edición dos bonos turísticos para fomentar a visita a todas as cousas que podemos vernos aquí nas Rías Baixas, senón tamén no conxunto de todo o país. Imos marchar á publicidade, estamos de volta de contado, pero antes de nada teño que despedir a miña primeira convidada de hoxe, Nava Castro, un placer falar contigo, moitísimas grazas por vir ao programa. Réstanos brindar con viño da denominación de orixe Rías Baixas, con Martín Kodax. Pois xa que brindamos con Martín Kodax, os xeros de Martín Kodax, por exemplo, é unha experiencia que tamén merece a pena visitar. Claro que sí, graciñas. Gracias. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax e Concello de Sanxenxo. Aquí estamos de volta no Verán Verán, imos xa coa nosa axenda de lecer con algúns dos principais eventos pros vindeiros días. Comezamos no Ferve, en Pontevedra. Ferve mestura cervexa, cociña e música. Vais a celebrar os días 16, 17 e 18 deste mes na Alaveda da cidade de Pontevedra. Na parte musical salientan as actuacións de Bayuca, quen estamos a ver, a banda de Leitmotiv ou Xoel López. O Ferve contará ademais coa presenza de prestixiosos cociñeiros como Javier Olleros, Pepe Solla ou Iñaki Bretal. O acceso é libre e os prezos dos pinchos de autor e as consumicións a prezos populares. Pili Pampín, unha das grandes da verbena galega, fai parada en Cambados. A artista é o prato principal do cartel das festas da Valvanera. Vai actuar o sábado 10, xornada na que tamén terá lugar a terceira edición da Carreira Popular da Valvanera e se vai elixir a raíña destas festas de 2022. A festa continúa o domingo 11 con moita música da terra, por exemplo, coa actuación da Banda de Música de Castrelo. E Rianxo prepárase para a Festa da Guadalupe.
As festas declaradas de interese turístico galego están arrancando neste mesmo intre. A iso da meidanoite terá lugar o xa tradicional chupinazo. Os festexos prolongaránse ata o vindeiro 16 de setembro con moitas orquestras, concertos, animación polas rúas e moitas cousas máis. Tamén o feirón mariñeiro o día 15, viaxando desta volta ata 1922. As festas rematarán o venres 16 coas bengalas e con toda a vila cantando a Rianxeira. E de Rianxo marchamos ata Boiro. Despois de 2 anos de restriccións a consecuencia da pandemia, a Romaría de San Ramón de Bealo recuperou todo o seu esplendor. Trátase dun dos eventos máis multitudinarios de todo o Barbanza, así que non nos lo podíamos perder. Ali estivo un equipo de Canal Rías Baixas. Hoxe estamos en Boiro, na Romaría do San Ramón de Bealo, unha das celebracións máis tradicionais e máis antigas das que se celebran en Galicia. Estamos co presidente da Comisión de Festas daqui do San Ramón de Bealo. Un ano máis, pois esta festa non podía faltar. Home, é unha festa grande con moi agradable. Había que, claro, que pasa que o COVID e tuvemos problemas co COVID. Seguiremos tendo, se podemos. O que se ve moitísima xente xa dende primeiras horas da mañá. Sí, xente, hai moita acampada, hai moita xente. Hasta agora é cedo, pero aí a 1 da tarde isto está a tope. Bueno, creo que a programación que está chea de actividade. Sí, actividades hai bastantes durante todo o día. Bueno, é a festa que non pare. No, a festa non pode parar, que depois de tanto tempo sin ela temos que volver a retomar a festa. Bueno, ademais que o santo me dixeron que era moi milagreiro, hai que vir. Sí, é moi milagreiro, entonces pero hai que pedir a él, senón non pode mandar recado. Isto hai que vir á festa para ver como é, mas para pedirlle ao santo. Pois moitas grazas e a disfrutar da festa. Hai que disfrutar. Gracias. Bueno, viño cando podo, que estuvamos moitos anos fora e agora sempre que, desde que estamos aquí, pois todos os anos escoitaron a misa, comer o pulpo, ou ir comer por aí e pasar o día. É unha cita que está marcada aí. Sí, 30, ademais que fai anos que me casei e entonces vimos todos os anos. San Ramón de Bealo! O que pasa é que somos un grupo de jubilados de Noia e de outros lados tamén, e temos, sabes, de símbolo temos o pulpo. San Ramón había que... Sempre, non é que vamos a todas as romerías, facemos 20-25 kilómetros e logo sentámonos a comer o pulpo. É unha delicia. Bueno, así dá... claro que dá gusto, claro. Ir a rezar. Vamos, temos croquetas caseras, da casa non siguen, pero croquetas caseras, pulpo, iso sí, casero tamén, coido na posa ali debaixo da casa, todo ibérico, e temos, pois... Viva San Ramón! A ver, Maicon, contame, que se ofrece aquí, que isto está xo de... Pois mira, esse é o 4º ano que fazemos o chiringuito e oferecemos cerveja, mojitos e passar o guai. San Ramón, a festa de San Ramón mola moitísimo. Por lo que se ve un ambiente aquí está... Sí, a xente moi educada, moi amável, moi guai, estamos moi contentos. Esa volta outra vez á normalidade, eso dá un pouco de... Sí, a ver, a xente agora tem ganas de sair, quer marcha, non? Então aqui agora
quando hay uma festa é como prende uma chama, não? E arde. E moito ambiente tamén no Festival Entre Bateas, no Concello da Pobra do Caramiñal. Dúas intensas xornadas nas que a música metal e rock foron as auténticas protagonistas. Entre os grupos salientan Hamlet, Sociedad Alcohólica, Agorafobia ou Golpe Radical. Vémolo todo na seguinte reportaxe. Dein Augenschlag, dein Körper macht Männer willenlos, macht sie zu Tier, kriechen im Staub, kniet vor dir. Eu veña a ver Herreiros da Cruz, pero non ven Hamlet, no seu lugar. Cojonuda, tío, como sempre no Entre Bateas, é un dos mellores festis que podes atopar por aquí. É que mola, porque se ve que a xente, bueno, pois os que organizan e tal, que están esforzándose porque isto mellore. Deiner kalten Seele, Stein für Stein, bleibst du allein. É o último festival de verao que vimos, porque fomos por aí facendo a ruta, e está de puta nai, a verdad, todo super montado, todo super genial, a verdad que ben. Nun concerto de rock and roll, pa un dos que hai, un festival de rock and roll que hai no Barbanza, hai no que disfrutar a tope. Du bist so kalt, mit deiner kalten Seele, Stein für Stein. Mit deiner kalten Seele bist du mein. En la vida conocí mujer igual a la flaca, coral negro de La Habana, tremendísima mulata, 100 libras de piel y hueso, 40 kilos de salsa y en la cara 2 soles que sin palabras hablan, que sin palabras hablan. La flaca duerme de día, dice que así el hambre engaña y cuando cae la noche baja a bailar a la tasca y bailar y bailar y tomar una cerveza tras otra, pero ella nunca engorda, pero ella nunca engorda. Por un beso de la flaca daría lo que fuera, por un beso de ella aunque solo uno fuera, por un beso de la flaca daría lo que fuera, por un beso de ella aunque solo uno fuera, aunque solo uno fuera. Mojé mis sábanas blancas, como dice la canción, recordando las caricias que me brindó el primer día, y enloquezco de ganas de dormir a su ladito, porque Dios que esa flaca a mí me tiene loquito, a mí me tiene loquito. Por un beso de la flaca yo daría lo que fuera, por un beso de ella aunque solo uno fuera, por un beso de la flaca yo daría lo que fuera, por un beso de ella aunque solo uno fuera, aunque
Bueno, abrimos agora unha páxina para a ciencia e para a investigación. Facémolo con o noso seguinte convidado, o neurocientífico Xurxo Mariño. Que tal, como estás? Moi ben, Dani, encantado. Benvido ao Verán. Bueno, ti, aínda que és de Lugo en orixe, levas xa uns cantos aniños afincado aquí moi pretiño, na Illa da Arousa, non? Nacín en Lugo, sí, pero bueno, miña nai é de Viana do Bolo, e meu pai é de Ames, en Compostela, así que son unha especie de galego universal, e agora ando pola Arousa, sí. Bueno, pois comezamos, se che parece, falando de linguaxe, unha das túas últimas publicacións, céntrase precisamente neste asunto. O libro chamase Unha mente que voa. Que recolles nesta publicación? Recollo a Braio, porque realmente é unha cousa moi marciana o que estamos facendo ti máis eu agora mesmo. Estamos transmitindo o que está pasando pola nosa mente dunha mente a outra. Somos o único animal, o único ser en todo o universo coñecido que fai eso. Ningún outro animal é quen de transmitir o pensamento. Isto conseguímolo pois agora mesmo coa linguaxe oral, pois lanzando uns sons polo ar, e ti recolles eses sons e o teu cerebro fai unha operación que ainda non coñecemos moi ben, e agora mesmo na túa mente, na mente de que nos está a escoitar, está reproducíndose literalmente o que está pasando pola miña mente. É algo tan especial que pois chama moito a atención desde o punto de vista de que pasa na cabeza, pero sobre todo no libro este, Unha mente que voa, o que polo que navego é pola historia evolutiva. Non sabemos moi ben como é que somos o único animal que ten linguaxe. Ningún, absolutamente, insisto, ningún animal ten linguaxe. Os animais se comunican. E dicirche, os animais comunícanse entre eles, pero sen linguaxe, como é o caso do ser humano, non? Exactamente, porque as diferencias son radicais. Non é que exista un continuum. Por exemplo, un chimpancé que é o parente próximo vivo, así máis próximo que temos, non? Así, sin tirar de outras especies de humanos que xa están extintos. Pois os chimpancés utilizan sistemas de comunicación como todos os animais, pero non teñen, por exemplo, a capacidade de viaxar no tempo. Nos, coa linguaxe, como é un sistema simbólico, eu agora podo dicir a palabra elefante. Non precisamos ter un elefante diante. Xa temos a imaxe na mente, non? Exacto, pois un chimpancé é absolutamente incapaz de facer referencia a nada que teña diante. Por exemplo, nós, ao longo da nosa vida, pois, imos enchendo a nosa mente de cousas que lemos ou que nos contan. Ao mellor, pois, nunca estivemos en Groenlandia, pero sabemos que existe Groenlandia. Pois, na cabeza, eu insisto nos chimpancés, pero isto pasa con todos os animais, non? Na cabeza dun chimpancé non existe nada que non presenciara ese animal. Entón, a linguaxe é algo pois moi distinto, non, aos sistemas de comunicación. Os sistemas de comunicación sempre fan referencia ao que está pasando nese preciso instante. Pero eu agora podo falarche a ti, Dani, de que fixen hai 3 días, ou podo contarche un proxecto para dentro de 3 meses. Eso non pasa cos sistemas que usan os animais. Bueno, neste libro, como dicías, faz unha aproximación a como puido comezar todo isto, e claro, é unha pregunta que non é fácil de respostar, aínda que eu xa vou facer igualmente. Como puido xurrir todo isto da comunicación, da linguaxe entre os seres humanos? Hai moitísimos elementos, e además son todos fascinantes, e podo emocionarme moito tratando de contarlos. Os elementos, hai unha combinación de cousas que ocurriron hai 2 millóns de anos, que nos fai moi especiais. Por unha banda, nos puxemos a camiñar, bueno, xa algún ancesto noso facía, pero nós somos bichos que camiñamos con unha postura erguida, con 2 patas. É dicir, as patas de diante levamos pendurando. Levámolas, sí. Levámolas colgando. Entón, que facemos con isto que levamos colgando? Pois utilizámolo para manipular ferramentas. Isto, que pode parecer que non ten ninguna relación, pois sí que ten relación, porque a manipulación de ferramentas exixe un esforzo ao encéfalo, non? Ao sistema nervioso. É unha das cousas que pasan hai 2 millóns de anos, cando comezamos a utilizar ferramentas, é que aumenta moito o tamaño do cerebro, pero moitísimo. Somos uns animais moi cabezóns, tremendamente cabezóns. A mellor non nos sorprende cando pola mañá nos miramos ao espello, porque estamos acostumados a vernos, non? Pero o tamaño da nosa cabeza en relación ao tamaño do corpo é desproporcionada. É enorme, somos moi cabezóns. Un elefante ten unha cabeza máis grande, vale, pero que tamén ten un corpo xigantesco. Sí, claro. Unha balea tamén ten un cabezón enorme, pero ten un corpo moi grande. Nós somos de todos os mamíferos os que temos a cabeza máis grande en relación ao tamaño do corpo. Ben, pois, estas neuronas extra que empezamos a ter hai 2 millóns de anos precisaban ser alimentadas. Entón, hai moitas cousas moitos círculos que se pechan. Coas ferramentas podemos acceder á carne, podemos romper o coiro para acceder á carne dun mamífero morto,
empezar a comer carne, que antes non éramos carnívoros realmente, íbamos pillando o que podíamos. Estou contando pistas, non che estou respondendo a pregunta porque non a sabemos, pero sabemos que aumentou moito o tamaño do cerebro, empezamos a utilizar ferramentas, a comer carne. Todo isto fixo que tamén empezásemos a vivir en grupos moi grandes, en grupos sociais moi grandes. Pois ben, para vivir en grupos sociais grandes é preciso ter un sistema de comunicación eficaz para non matarnos uns aos outros. Así que considérase que a linguaxe foi unha ferramenta que tivo, de algún xeito, que empezar a emerxer para eso, para que ti, cando te atopas con outro ser humano, pois non o mates, ou para que saibas, para que lle poidas dicir de que vai. Foi grazas entón a unha evolución da nosa capacidade de pensamento ante esa necesidade, non, de esa convivencia grupal. De socializar. Sí, a vida en grupos grandes, porque hai moitos animais que tamén viven en grupos, a vida en grupos grandes e complexos foi esencial para que se desenvolvese a capacidade de linguaxe xunto con todo o que acabo de dicir, ter acceso á carne para alimentar. As neuronas son células que gastan moita enerxía, son células moi voraces. Así que hai que alimentarlas de algún xeito. Se non tivésemos ese momento de acceso á carne, é moi probable que non fósemos tan cabezóns. Entón, pasaron moitas cousas. Hai 2 millóns de anos. Bueno, achegámonos ata o presente porque na túa publicación Unha mente que voa tamén recolles a importancia da linguaxe nas idades temperás, non? No momento do nacemento ata que somos capaces de falar, de comunicarnos coa xente que nos rodea. Eu entendo que hai que nese momento a aprendizaxe é fundamental, é, digamos, o momento máis importante, non? Do que será a nosa aprendizaxe comunicativa, non? Ao longo da nosa vida. Realmente é algo casi máxico, aí sí que non se sabe desde o punto de vista nervioso que pasa, pero é realmente maravilloso ver como unha criatura humana de 3 anos é quen de falar prácticamente sin erros gramaticais. Con 1 ano comezamos a dicir algunha palabra solta. Entre 1 ano, 2 anos e medio utilizamos xa combinacións de 2 palabras. Isto nos pode parecer unha estupidez, pero non hai ningún outro animal que coñezamos que teña sintaxe. Sintaxe é combinar cousas, combinar palabras ou así, combinar elementos da linguaxe para facer cousas máis complicadas. Por dicir, quero pan ou dame auga, isto que podemos empezar a facer, ou que fan as criaturas con 2 anos, 2 anos e medio, é un paso moi grande. Pero, decía que era como máxico que con 3 anos, pois temos esa capacidade para falar casi sin erros. Indo directamente ao que me preguntabas, é fundamental, porque precisamente a linguaxe é a ferramenta para pensar. Nos pensamos con palabras. Podemos gozar dunha posta de sol, non? Ou podemos gozar do canto dos paxaros, pero se queremos pensar, se queremos elaborar un pensamento e transmitilo, pois precisamos linguaxe. Así que é algo que, ademais, e isto entronca co de antes, precisa da interacción social. Unha criatura humana que se desenvolva completamente aillada é incapaz de desenvolver linguaxe, claro, non ten unha alimentación de palabras. Pero despois, se lle trata de ensinar un linguaxe cando xa ten 10 anos ou 15 anos, non o aprende. Eses primeiros... Sí, perdón, dicía, dai que sexan tan importantes os estímulos, non? E os incentivos nesas idades, non? Nesos primeiros anos é absolutamente fundamental. Ademais, agora sabemos, por moitos experimentos que se van facendo e por estudos así con moitos rapaces de moitas zonas do mundo, que é moi importante falar e falarlle directamente, non poñerlle unha tele ou unha pantalla. Que tanto se estila agora mesmo, non? Por exemplo, a interacción social directa é absolutamente fundamental. E falar moito, incluso falar cando pensamos que non nos están entendendo. Cando teñen 6 meses, 7 meses, 3 meses, hai algo realmente fascinante, é que os fonemas, os sons da linguaxe, quedan grabados, os sons da linguaxe materna, no noso caso do galego ou do castelán, quedan grabados no noso sistema nervioso no primeiro ano de vida, antes de empezar a decir as primeiras palabras, realmente. Así que esos primeiros meses son fundamentais, hai que falarlle moito, e despois, cando se fan estudos entre familias que lle falan moito as criaturas, e familias que non lle falan tanto, eso pode estudarse. E se mira que pasa, como ese rapaz ou esa rapaza cando ten 15 anos, as diferencias son importantes.
Bueno, xa te estamos escoitando falar, que falas como un libro aberto, ademais cativas ao que está do outro lado. Precisamente, non, sobre divulgación é unha parte tamén importante da túa carreira agora mesmo, aportando eses coñecementos a través de charlas, coloquios, pero ademais con formatos de todo tipo, algunhas delas tamén en formatos máis coloquiais, non? Pois quizáis pode valer unha taberna, pode valer mentras estamos a tomar un café ou un viño, é tamén un bon momento, non, para a divulgación deste tipo de contidos. Como é o formato que empregas? Sí, bueno, eso empezamos a facelo hai anos co actor César Goldi e co actor Vicente Moedano. Empezamos a ir a tabernas e bares de toda Galicia. Ademais, era unha especie de emboscadas. Chegábamos ali e os actores encargábanse un pouco de manexar a situación, e a xente que a inmensa maioría da xente a que chegábamos nunca fora na súa vida pois a unha charla ou a un museo incluso, non? Porque eran zonas, non íbamos a grandes cidades. Quedaba realmente atrapada, porque cando contas cousas, eu normalmente falo de cousas que teñen que ver co cerebro, e como a inmensa maioría da xente ten cerebro, pois sempre se sinte un pouco implicada, non? Te sintes un pouco, dices, mira, eso tamén me está pasando a mí, non? Falas de como é o sistema visual, de como funciona o sistema auditivo, eu que sei, de un montón de cousas. E agora mesmo, o que estou facendo é, pois, bueno, entre moitas cousas, teño unha especie de espectáculo teatral para representar en grandes teatros co actor e humorista Osvaldo Digón. Entón, somos unha parella así moi particular, porque eu son como, sabes, cando hai o payaso e o payaso serio, non? Así, tal. Bueno, pois eu son como serio. Osvaldo está como continuamente cuestionando o que eu vou explicando ou contando, bueno, así como unha montaxe audiovisual, e iso sería así das cousas relacionadas coa divulgación máis interesantes que estou facendo agora. Agora que dicías o de que moita xente se cadra nunca acudía a unha charla, a unha conferencia, temos un pouco a mente pechada a veces, non? A entender certas cousas e como que xa temos un certo prexuizo de iso non vai conmigo. Teríamos que ser un pouquiño máis abertos, non? Bueno, pois sí, pode existir a idea de que o coñecemento científico é complexo, pero o que conto eu sempre é que todos realmente somos científicos de pequenos, non? Todos temos, a ciencia é tratar de comprender como é o mundo no que vives, como é a natureza, como se comporta, como está organizado o mundo no que vives, e todos de pequenos todos somos así, todos andamos fuchicando nas cousas e rompendo trebellos, non? Temos moita curiosidade, e despois, pois, por desgraza, o sistema educativo, pois, tratando ao mellor de que aprendamos un montón de cousas, pois o que consigue é cercenar ou cortar esas ansias que temos de ir pola nosa conta, pero sin liarme moito. A ciencia, o coñecemento científico non é complexo, nin siquiera é complexo facer experimentos nun laboratorio de primeiro nivel. O que pasa é que a veces quérese transmitir un montón de cousas, ou estamos obligados a aprobar unhas determinadas materias e nos parece complicado, pero non. Bueno, o teu campo de interese máis alá da neurociencia é moi amplo, teño por aquí anotado porque son moitas cousas. Tes interese na informática, na xeoloxía, na paleontoloxía, na astronomía, na filosofía ou tamén na fotografía. Como consegues organizar precisamente na túa mente tantas cousas, porque non é doado? Bueno, a movida é que todo, perdón, é que todo está relacionado, absolutamente todo está relacionado. O libro este, Unha mente que é boa, ten moito de paleoantropoloxía. Eu empecé a interesarme pola paleoantropoloxía precisamente cando, a partir da neurociencia, tiven que comprender como eran as mentes de seres humanos extintos, non? De ancestros. A fotografía é unha maneira de comprender, de xogar coa luz e de entender como interacciona a luz co mundo no que vives, e iso é abrallante. E como eu tamén no laboratorio, no noso grupo de investigación en neurofisioloxía, estudamos o sistema visual. Sempre tive moitísima curiosidade por como captamos o mundo. É unha cousa que fixen, bueno, pero a fotografía tamén ven de máis atrás. A primeira cousa que fixen cando tiven cartos pola miña conta, que foi unha beca de estudos, cando cheguei a estudar a Santiago, foi mercar unha cámara de fotos. Aparte ten esa máxima de captar ese momento, non? E de guardar ese recordo, non? Que ten esa parte tamén, bueno, de sentimental para moitas persoas de conservar, non? Ese instante que de outro xeito non se pode conservar. Sí, bueno, se pode, claro, agora realmente conservamos moitas cousas, pero moitas veces non nos preocupamos con xogar coa luz ou con reflexionar sobre eso. E a astronomía ten algo moi interesante relacionado coa ciencia, porque é a primeira actividade científica realmente comunitaria, por decirlo así, a gran escala que fixemos os seres humanos. Os humanos de hai 2 millóns de anos miraban as estrelas, por suposto que miraban as estrelas.
desde sempre é un dos grandes misterios que tivemos aí, e sempre están aí. As estelas é unha actividade completamente gratuita, sempre que non existan nubes, sempre te ceo aí. Están sempre aí para nós. Hai moitas outras, eu sempre comento que hai dúas afeccións que están aí e que son maravillosas porque son gratis, que é a xeoloxía. Ti cando chegas a calquer país e cando vou a calquer lado sempre estou collendo, parece o parvo, non? Porque estou mirando sempre para o chan, collendo pedras. Fixándome nas pedras e fixándome no ceo. E iso sempre está, vayas a donde vayas, sempre vas a ter chan e ceo. E iso dá moita información porque a xeoloxía é un anaco de historia do sitio onde estás, non? Estas pedras de granito que nos rodean agora, bueno, aquí... Si os espectadores non as poden ver, pero estamos rodeados de paredes de pedra da boa, ademais. Bueno, pois, ese granito é un testigo da historia do sitio onde estamos, son rochas magmáticas, é unha especie de volcán que non rematou por salir afora, non? Quedou aí, os minerais cristalizaron e por eso o granito ten estes grans tan grosos. Ao mesmo tempo, pois, se nos miramos un día sin nubes para arriba, podemos localizar en que zona, en que latitude da Terra estamos simplemente mirando para a Terra. Hai un montón de información, hai moitas cousas moi chulas, gratis. Mira, volvendo ao tema da fotografía, foi un dos eixos dunha viaxe moi especial que fixeche xa hai uns cantos anos, tampouco non moitos, que foi, ni máis ni menos que unha volta ao mundo. Poucas persoas poden dicir que lle deron a volta ao mundo. Como foi esa experiencia? Bueno, supoño que a imensa maioría da xente sí que quere facer eso. O que fixemos el e a miña compañeira máis eu é que cando vimos a oportunidade, pois agarramos esa oportunidade, non? Despois de aforrar e de ver que os nosos traballos nos permitían pedir un ano, pois escapamos por aí. E foi eso, foi viaxar polo mundo, collendo os medios de transporte que iban así que nos parecían máis axeitados en cada momento, non levábamos o noso propio medio, non? Non foi unha volta ao mundo en bicicleta, por exemplo, foi... Unha volta ao mundo enganchando como se podía, enganchando, pois, como podíamos. Pois eu con unha mirada moi de tratar de comprender e facendo moitas fotos, moitísimas imaxes que teño pendentes para publicar algo tamén con eso. Dai saiu un libro no que explico... Terra, non? Sí, o libro chamase Terra, Terra co subtítulo Ciencia, aventuras e sorpresas dunha viaxe ao redor do mundo. Explico que vexo, igual que agora comentaba isto do granito, pois se chegas ás Illas Galápagos, pois explico como demos se formaron, cal é a razón de que unhas illas pois teñan unha orografía distinta ás outras e que pasa coas especies que viven ali, non? Ou chegas ao deserto de Namibia, aos desertos de Namibia e contas que esas mismas rochas que estás a piques de tocar nunha zona de Namibia existen idénticas nas cascadas do Iguazú, ali entre Argentina, Brasil e Paraguai. As cascadas do Iguazú teñen unha rocha que están tamén, as mismas están en Namibia, e iso é porque eses dous continentes estiveron xuntos precisamente por esa zona e pois se separaron e quedaron un cacho das pedras en Namibia e outro cacho en Iguazú. Bueno, contanos xa para ir rematando en que estás a traballar, porque supoño que algo terás entre as mans sempre. Non sei se nos podes adiantar algo, porque polo que eu sei tes por aí xa a medio facer unha nova publicación. Non sei se nos podes avanzar algo. Sí, claro, sí, hai moitas cousas. Agora mesmo estou rematando un libro sobre as emocións humanas. Sobre as emocións humanas desde o punto de vista da neurofisioloxía, da neurociencia. Que pasa, pois, cando nos invade a alegría nos reímos. Cal é o proceso neurolóxico de eso? Ou en que consiste pois o medo? Como é que temos medo de unhas cousas e non temos medo de outras cousas? Hai cousas que temos medo de xeito innato, nacemos con medo para eso, e outros medos pois os aprendemos. Que pasa aí? Que circuitos neuronais están aí codificando todo eso? Bueno, pois estaremos pendentes ao resultado dese traballo. Foi un auténtico placer, Xurxo, terte hoxe aquí connosco no Verán, e tirando do fío, supoño que tamén a nosa audiencia pois abrirá a mente e empezará pois a facerse máis preguntas e a tentar tamén comprender un poquinho mellor a nosa mente e outras moitas cousas. Seguro que sí. Se che parece, rematamos brindando con o noso viño de referencia aquí no programa, con Martín Kodax. Un auténtico placer, Xurxo. Veña, saúde.
Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo. Aquí estamos de volta no Verán Verán, imos xa co planeta Rías Baixas, porque xa saben, aquí temos un mundo de cousas que amosarlles. Hoxe despedimos sección e facémolo viaxando ata o Concello de Caldas de Reis. Imos coñecer a contorna da fervenza de Segade, onde a Fábrica da Luz e a Ponte Romana comparten protagonismo. A nosa guía local é Begoña Caldas. Ola, chámome Begoña. Hoxe estamos no Concello de Caldas de Reis e imos visitar un dos espazos naturais máis fermosos do Concello, a contorna natural da fervenza de Segade. A fervenza de Segade é un salto de auga duns 30 metros que remata nunhas pozas naturais nas que poder desfrutar dun relaxante baño e desconectar centrándonos únicamente na beleza da contorna natural e no sonido da auga ao caer. Na parte de arriba da fervenza e na parte de abaixo están presentes varios muiños datados, todos eles entre o século XVI e o século XIX. Estamos diante da fábrica de Segade, unha das primeiras hidroeléctricas de Galicia. A súa construción comezou no ano 1898 da man do enxeñeiro francés Ernesto Preset e do empresario español Nicolás Palacios. Tan só uns meses máis tarde, concretamente en setembro do ano 1899, a hidroeléctrica entraba en funcionamento. Neste primeiro ano, a hidroeléctrica daba alumeado público a Caldas de Reis e a outros municipios da contorna como Padrón, Vilagarcía, Vilanova e Cambados. Nos anos posteriores, a hidroeléctrica ampliou as súas instalacións de xeito que chegou a ter dúas chimeneas. Unha chimenea de ferro pertencente á central hidroeléctrica e outra chimenea de ladrillo pertencente á central térmica. A chimenea de ferro derrubouse debido ao temporal e tan só quedou esta que vemos aquí en pé, que é a chimenea de ladrillo que data do ano 1901, polo tanto ten máis de 120 anos e constitúe un dos elementos máis emblemáticos da Fábrica da Luz. A Fábrica da Luz tivo o seu peche definitivo no ano 1952 por consecuencias derivadas da crise económica e social da posguerra. Pero, con todo, a Fábrica da Luz estivo en funcionamento máis de medio século e constituíu un elemento de progreso e modernidade tanto para Caldas de Reis como para o resto de municipios da súa contorna. Estamos diante da presa construída no ano 1898 que servía para desviar o caudal da auga do río Úmira cara á hidroeléctrica de Segade. Estaba unida a unha canle de uns 230 metros de longo pola que circulaban 2.500 litros de auga por segundo. A ponte de Segade, de orixe romana, formaba parte da contorna da Vía 19 que pasaba polo municipium romano de Aquistelenis, actual Caldas de Reis, séculos máis tarde, ca forza das augas do río Umia, a ponte derrubaríase e foi no século XVIII cando o párroco da localidade promoveu a súa reconstrucción.
Ata aquí chegou a nosa visita ás fervenzas de Segade e convidámosvos a vir visitar esta fermosa paraxe natural e, por suposto, a coñecer a vila histórica e termal de Caldas de Reis. Estaremos encantados de recibirvos. A todos ou case todos gustanos comer, pero claro, cociñar xa é outro conto. O noso seguinte convidado séntese como a peixe na auga entre os fogóns. Ele é o cociñeiro Xoán Cameixeiras. Que tal? Moi boas. Encantado de estar aquí contigo. Moitas grazas por a invitación. Nada, grazas a ti por achegarte ata o verán-verano. No teu caso podemos dicir que isto da cociña xa ven dende que eras cativiño porque é cousa de familia, non? É cousa de familia. Eso desde os 11 anos. Eu sempre digo, o meu currículo está no callo que levo na base do dedo. Que o levo desde os 12 anos ou así. Eu con esa idade, miña nai tiña unha taberna que chamabas Amarola en Fene. E poñía produtos que ahora son moi habituais, non? Como as ovas de pescada, as linguas de bacallao, traballaba con Platuxa das Pedras, que non era moi coñecida, non era ese peixe. O sea, que era un lugar innovador, non? Pero era innovador con cociña tradicional, que eso era moi bonito. Entón, a partir de aí era o rapaz que... Xoán, a por pan, Xoán, limpa esos chipirosos, Xoán, abre esos berberechos aí ao vapor para facer unha tortilla. Entón, era o rapaz para todo. E gustabache daquela, porque claro, igual che mandaban e non che acababa de convencer, non? A mí o que gustaba o baloncesto e andar por aí con 12 anos. Eu pasei moitos, a mí cando me falan da bola de cristal e todo isto, todas as mañás andaba limpando xivas, non vía a bola de cristal. E os fines de semana, era cando máis se traballaba. Pero ao final chegabas tempo para todo, para estar cos amigos, para cumprir na casa, na taberna de papá e de mamá e demais. E aprendi moitísimo, sin decatarme. Claro, foi unha escola inmellorable, non? Claro, cando comecei, cando independiceime, non? Con 22 anos, despois de facer a mili, eu fixen a mili, que agora que decir. Que sorte que non a tiven que facer. Claro, entón foi aí cando comecei a vivir só, e cando comecei con 22 anos a explorar profundamente, claro, vive só, fume de casa por motivos laborais, a 150 kilómetros, e que os invernos a veces son longos, e estás oño na casa, e aí onde fixen verdadeiramente escola, pois consultando toda a información que tiña por a parte do meu pai e da miña nai, e por a miña parte facendo cursos de cociña e facendo cociña de innovación, pois de xeito un pouco autodidacta, non? Claro, esa parte de ser un pouco autodidacta na cociña tamén é fundamental, non? E tamén perderlle ese medo a poñer aí a pota ao lume e a ver que pasa, non? Sí, e a fallar e demais. Ademais é moi complicado equivocarse. É dicir, temos un produto de primeira calidade. Se empezamos pola base, polos mínimos coñecementos de cada un, pouco a pouco vamos progresando dun xeito natural. Eu lembro que tuve unha etapa de estudar os arroces. E mercaba canto arroz había na tenda, no supermercado, iba a tendas especializadas e demais. E claro, sempre empezas con un arroz cocido de como podo facer o arroz perfecto, cocido e tal, independientemente, porque un grande arroz te pode vir, bueno, é o doble, depende da auga, do tipo de auga que teñamos, pois tamén pode variar esos 2 minutos. En 2 minutos podemos extraer un arroz e pode cambiar o conto. Entón, digamos que foi tamén dun xeito un pouco, bueno, investigación, pero investigación con xeito, é dicir, con unha base. E agora temos moita información. Non era como antes, había que consultar os libros, ir a bibliotecas. Agora, desde os anos 80, cociña 70-80, os cociñeiros abríronse, empezaron a decir como facían os seus trucos, as novas técnicas. Foi cando esta cociña moderna que agora coñecemos pegou un boom hasta chegar aos tempos que temos agora. Entón, foi un avance espectacular para nos gustanos a cociñar de toda a vida e non tuvemos a oportunidade de estudar nos maravillosos centros que ten Galiza. Agora mesmo, é espectacular. Tive a oportunidade de visitar a todos, tanto formación como instalacións, de verdade, unha maravilla.
Así saben os rapaces que saben, temos cociñeiros que temos en Galicia. Claro, dicías ti que o produto que temos aquí en Galicia é inmellorable, pero claro, outra cousa é despois como comemos, porque cada vez temos menos tempo, andamos sempre aí ás carreiras. Como crees que comemos polo xeral os galegos? Comemos moi ben. Afortunadamente, temos acceso aos mellores produtos. Isto que fai? Isto fai que casi todos estamos en Galicia que non ten o sogro, ten a nais, que non ten unha horta. Temos acceso, ahora que rematou o Bran, e temos acceso a todos esos produtos que encheron as nosas. E ao final todos acabamos descubrindo, por exemplo, o que é un wok. E ahora mesmo hai un wok prácticamente en todas as cociñas e sabemos que con 2 culleradas un aceite de oliva, 2 especias e eses produtos da horta, máis unha media peituga de polo, temos unha cera maravillosa. Ahora mesmo os coñecementos avanzamos moitísimo e tal, e sabemos que o produto envasado que non é bon. Valoramos moito os ovos da nosa jaliña, a frescura, valoramos moito o grelo cando sale da horta e sabemos valorar iso. Porque houve tamén como unha volta ás orixes, que nos decatamos que o do supermercado estaba ben para sair un día dun apuro, pero que o bo hai que darlle algo de xeito, hai que cociñalo e hai que despois desfrutalo e saborealo, non? E hai como unha certa volta ás orixes eses produtos que decías ti agora. Sí, penso que é por a información que temos. Temos moita información, entón xa sabemos de que eses produtos envasados que podemos abrir e tirar directamente, xa nos están dicindo por activa e por pasiva de que non é o mellor que lle podemos meter ao corpo. E xa nosotros buscamos esa solución. Agora mesmo antes cocías arroz, era arroz cocido con... Ora sabemos saborizar un arroz, podemos meterlle unha caña de curry, podemos meterlle outro tipo de especias, e dun arroz branco, meterlle un ovo, e xa sabemos que ten a cantidade suficiente como para alimentarnos e quedar ben con unha peza de fruta, non precisamos nada máis. Mira, sempre poño un exemplo. Antes, as mamás, e digo as mamás, e falo en femenino porque era verdadeiramente quen cociñaba, entón hai que falar claro, era o que dicía, somos 4 vistes. Un por cabeza, senón un para o rapaz que ao mellor come 2. Entón xa tiñes que comprar 4 unidades, 4 vistes e tal, non? Agora ese concepto está cambiando. Agora collemos, sin salir do arroz, non? Facemos arroz branco, collemos 2 vistes, os cortamos en tiras, os salteamos con un pemento, unha cebola, un dente de allo e botamos en riba do arroz. Entón, estamos suprimindo ese exceso de proteico que antes tiñamos habitualmente nas nosas mesas, estamos metendo ya un poquinho máis de hidrato de carbono, de verdura, de fibra, de tal. Sen decatarnos, estamos facendo eso. O sea, que comendo cada vez máis saudable, non? Máis saudable, eu penso que sí. E de feito, temos unha esperanza de vida boa, non digo os datos. Temos os avós por aí con sachos con 90 anos. Ahora que decimos isto de que aquí en Galicia que comemos ben e tal, non sei iso da dieta atlántica, canto ten de realidade e canto ten de mito, se que é algo de mito, se existe realmente iso da dieta atlántica? Sí, eu penso que sí, claro que existe. De feito, cambia moito o produto cando vas polo Mediterráneo a cando estás aquí, non? Aquí cando... decimos, mercamos unha pescada de 3 kilos, ninguén se asusta. É dicir, xa sabemos... Son moitos sitios que non é a dieta atlántica, onde vas con unha pescada de 3 kilos? Pero en cambio aquí o temos moi naturalizado. A verdura que temos aquí en Galicia, a horta que temos, que é brutal. Oye, que está moi ben, Murcia e demais, non? Pero aquí temos de todo, se te fijas. Ademais, podemos presumir, non? Que si, tades grelos e tal, temos grelos. O día que descubrimos que chegou aquí o kiwi, temos os mellores kiwis do mundo. Os aguacates, non? Que tamén estamos... Os aguacates, cuidado, xa temos aceite de oliva, xa temos... Entón, oye, que temos unha terra moi fértil. Despois, a historia nosa como de coñecemento do mar, da terra, dos produtos que temos, pois é moi amplia. Gardada de xeración en xeración, estamos rodeados, por exemplo, de viños, e o que máis o que menos están os etnólogos, pero sabe que terras hai en cada un, se é ácida, se non, nos preocupamos moito por iso. A ver, todos os ingredientes que temos na cociña galega, co que ti quedes, que digas ti, este é imprescindible na miña cociña. Para min, egoístamente, para a miña casa, o
O allo. Eu con allo fago. Dalle un toque, non? Aí a moitas cousas. Dalle un toque a todo, fillo. Eu que queres que te diga. A miña tortilla fan tortilla con cebola ou sin cebola, dame igual. Pero se lle botas un cuarto, non vale un dente de allo, senón un cuarto de dente de allo esa tortilla de pataca, fora de serie. Oixe, que dixo o allo cunha cebola, que podemos facer? Bueno, cun allo cunha cebola facemos virguerías. Outro día acabo de rematar un libro que vai a sacar Galaxia ahora para este Nadal. E outro día fixe unha tixola, a tixola que mercamos para facer as castañas, sabes? Que ten buratillos e demais, non? Metinlle nun bol, metín uns pementos de Padrón, unha cebola cortada en xuliana e uns dentes de allo machucados, chisquiño de aceite de oliva, sal e pementa, dille unhas voltas, e puxen, estaba facendo un churrasco, unhas sardiñas para os amigos, e puxen esa tixola e o lume. Eso, o sabor que lle deu a cebola aos pementos de Padrón, aquilo increíble. E mira que comemos pementos de Padrón, de Rbón, pementiños. Pero, oye, como cambio o conto? A cebola tamén, o allo da cebola é o matrimonio perfecto para nazar en calquera das comidas. Con eso faz virguerías. Mira, dicíache o da festa, o da cebola, porque aquí en Sanxenxo, no Concello de Sanxenxo, acaba de celebrarse unha nova edición da festa da cebola, que, como manda a tradición, se celebrou no día da Santa Rosalía, e, ademais, non houve problema por tema da chuvia, porque, ante as malas previsións, trasladaron todo o evento a un recinto pechado, polo que a feira puido celebrarse por todo alto como todos os anos. Por ali tamén estivo un equipo de Canal Rías Baixas, os nosos compañeiros Matilde Vázquez e Ramón Fariña. Que tal, amigos? Aquí estamos nunha nova festa deste verán que, a pesar de vir marcada por un chisquiño de inestabilidade no tempo, nada que non permita celebrar unha nova edición da XL Feira da Cebola de Sanxenxo. Imos ver como vai pola aquí a cousa. Estivemos vendo que ti tamén vas a participar no concurso, non? Eu só levo 13 anos ganando, entón? Gañando. Este ano nada, este ano me meteron competencia, mas... E aquí no teu posto, que estás vendendo? Tomates, que están hermosos, cebollas, fruta... E que é da horta da túa casa? Sí. Todo, os tomates, as cebolas e todo iso. Pois moi ben, vamos a ver como vai o concurso logo. Eso, a ver. Moitas gracias. Nada. Aquí parece que a cousa arrancou pouquiño a pouco, pero miña naiciña do Carme, isto está ahora abarrotado de xente. Desde principio non, pero agora sí. Como están indo as ventas? Moi ben. Sí, sí. A xente tiña medo de que, bueno, por cambiar a feira de lugar, que non tuvera tanta xente, pero vemos que non. Sí, é mellor aquí que afuera, sí. Horta da casa? Sí, sí. Produto ecolóxico? Sí, sí. Pois como ten que ser, moitas gracias. Muchas gracias a usted. Bueno, temos aquí a unha das artistas que van a participar no concurso, non? Podes nos comentar máis ou menos o que fixeches? Fixen unha capilla que hai ali, en Gondar, que lle chama a capilla de Santo Tomé. E ao lado fixeronlle hai 4 ou 5 anos unha pequena cultural para os maiores dali da aldea. Pero non hai quen abra nin quen cerre. Está fechada a calicanto. Diño, bueno, pois levo a capilla coa súa cultural. É moi orixinal, pasamos antes por ali e chamounos moito a atención. Que está curiosa, gústame facer as cousas ben. Cantas veces participaches neste concurso? Moitísimas, teño polo menos 20 e tantos premios. Ah, sí, xa ganastes moitos premios. Sí. Pois a ver, que tal este ano? Bueno, algún creo que caerá. Non sei se non é o primeiro ou o segundo. Bueno, estamos vendo que aquí tedes un posto fermosísimo, pero é que ademais ides participar no concurso, verdade? Tamén. É a figuriña que está ali que lle chamamos ceboliña. É o primeiro ano que vimos. Gústanos, nós é todo traballado, cultivado do terreno, e dixemos, bueno, vamos fora este ano, a ver que tal. Que fostes ti artista da ceboliña? Sí. É unha moza galega, parece, verdad? Co pelo de cebola. Exactamente, a típica galleguiña, por chamarlle así. Innovar un pouquiño o que é a festa esta da cebola. Un ano máis na feira? Pois sí. Cantos van? Ai, xa van varios. E que foi o que trouxestes? Pois algo de todo, xa ves aí, algo de todo. E ceboliña da casa? Sí, todo casero. Que vou salir en televisión. Home, elo, non ves?
Bueno, non pasa nada. Estabas nos contando antes que ela está atendendo a 2 postos, un canai e outro que abuela. Sí. E que tal, como está indo a mañá? Pois bastante ben, pensamos que iba a ser peor ou cambiar de zona, pero a verdade é que ben. Estamos vendo que, bueno, cada vez hai máis xente. Sí, agora empeza a vir a xente, agora puntual, por decirlo de alguna maneira, sí. Bueno, pois vamos a ver como sigue ao longo da mañá. Esperemos que ben. Mira, agarré una cebolla, compré unas calabacitas, que siempre vengo todos los años. Me parece fabuloso que lo hayan puesto aquí hoy. Vengo todos los años. E gusta? Claro. Que eres daqui de Sanxenxo? Sí. Que é exactamente, en que consiste a vosa composición artística? A miña é por este tema da luz. Entonces, como a señora dice, a vaquiña polo que vale, pois a miña sí, pero a vaquiña polo que vale. Canto tempo che levou? Esos os momentos, así, os poucos que teño, ou de noite, ou así. Era a primeira vez que participaba? No, moitas veces, todos os anos. Todos os anos fai algo de... Sí, o último que se fixo foi no 19, tamén ganei o primer premio. Ah, xa ganastes o primer premio no ano 19? Sí, xa varias veces. Pois que non se perda a ilusión, eh? No, eu non, polo menos. Vamos estar atentos ao concurso a ver quen gaña. A ver, eu se non gano con tal de que lle gusta a xente, xa me... Suficiente? Conforme, sí, xa me conformo. Imos agora cun dos momentos máis agardados, a entrega de premios. Un total de 1.400 euros que se repartirán entre os gañadores as cebolas máis grandes, as restras máis longas e as composicións artísticas máis orixinais. A cebola de ouro 2022 é para Pilar Leiro, para entregar o noso alcalde Pedro Martín. Dona boa e moitas grazas por esta vida inteira entregada a xente. Bueno, pois aí estaban esas maravillosas cebolas, a verdade é que moito onde elixir, ademais de moi bo tamaño. Ti tamén eres un gran defensor de non tirar a comida, non? Que tamén moitas veces con isto das presas e de que nos sobre e que nos esquecemos, moita xente abusa de botar para o cubo do lixo comida que sobra, pero pódense facer moitas cousas coas sobras. Moitísimas. De feito, a mí dame moita rabia cando vamos mercar o caldo, ou dicir, non temos un caldo para fazer, porque é a base de cantidad de un guiso, dunha sopa, dunha crema, dunhas fabas, incluso dunha caldeirada. É dicir, si é un potenciador de sabor. Me refiro, por exemplo, estou ahora mesmo pensando nas partes menos nobles da cebola, esa parte de fora e demais. Eso é virguería. E despois, eu lembro que antes as obras era como de casa pobre, non? E demais, e sí que o digo porque non fai moito, fai un ano así, estuve con unha avoa, fíxelle de comer para a súa neta, para unha primeira comunión, e dice, bueno, isto que sobra, voulle meter nun tupper, no, o que sobra, non, esta casa, era como ofensivo para moitos, non? Eso ainda o temos, non nós que somos máis xoves, pero sí que sento un pouquiño maior, o tengo un pouco interiorizado. E actualmente, a primeira cocción é a necesaria para chegar á segunda cocción e o que queres poñerlle ao público. É dicir, o peixe que sale do forno, moitas veces estamos pagando pratos de 100 euros para comer un peixe que ese paso polo forno foi o necesario para facer esa ensalada que estás a comerte. Explícome. Por lo tanto, as obras casi nin existen. É dicir, eu casi, a palabra sobra é porque nos sobrou desto, pero, mira, vouche poñer outro exemplo. Eu sempre que fago un arroz de peixe, un arroz con centola ou un arroz de tal, intento hasta que sobre algo, porque non hai cousa máis rica para min. As aboas antes, cando sobraba este arroz, o que facía metíalle un pouquiño de lévedo, un pouquiño de fariña, e ao mellor un pouquiño de cervexa, algo gaseado, non? Eso remexían e con aceite de oliva facían os fritos de arroz. Se facían de arroz e se facían moito ca coliflor. Para min chegar ese frito, eu fago que sobre, pero dicen, Dios, que sobre para cear fritos esta noite, porque a cousa máis rica para min está por enriba.
Mellor que iso que o primeiro prato. Centola, porque tes unha cápsula de arroz, unha bomba, que ademais sufla debido ao lévedo ou ao gas. É un bocado para mí que é fantástico, que é fantástico. Home, a quen non lle gusta unha croqueta? Está feito con as sobras. Claro, sí, sí, sí. E son sobras. E o primeiro que pensas, algo que lle gusta a todo o mundo, as croquetas. As croquetas. Mira, ahora que falas do tema da cociña de aproveitamento, dende hai xa uns cantos meses estás a organizar uns show cookings no Concello de Vilagarcía, chamanse Segunda Volta. Contanos un pouquiño en que consiste esa iniciativa, porque estás ali cociñando diante do público que está aprendendo a aproveitar o que sobra. Aproveitar e a traballar con estes produtos que son menos nobles e demais, non? E menos populares, e facelos así grande. Pois mira, traballamos con moitísimas cosas, desde que unha pescada co mellor antes de que chegue o público xa teño pola metade. Isto sobrounos de onte, que foi domingo, e veu todo o mundo, a como traballar as sobras do arroz, a como traballar con sobras de carnes, a como traballar con sobras de vegetais e demais, como requentar as cousas, digamos, non? Para que non rompa a súa estructura e demais. A súa textura, non? A súa textura. E o paso moi ben, porque ademais creo que é necesaria. Creo que é necesaria e creo que está demandada. A pandemia creo que deu-nos unha lección moi importante sobre a humildade con respecto a cociñar na casa. Eu todo o que falo é cociña de casa. Nunca se ve identificada cun restaurante e demais, sempre cociña de casa. E deu-nos unha lección moi boa, a aprender, unha das anécdotas é que acabou o lévedo no supermercado, non? E tal. Queres que non, estamos, ainda que nos parezca un pouco absurdo, non? Eso de quedarnos hipnóticos mirando un lume, é por algo, é porque temos aquí dentro algo, e a nosotros pasanos igual. É dicir, valoramos ao final, sabemos o que é o pan e intentamos tirar por eses produtos menos humildes onde podes coller e decirlle a unha ama de casa, a un amo de casa que poden facer de comer para 5 personas con 6 euros, con 7 euros, é posible, e podemos darlle de comer ben e rico. Por certo, esa iniciativa de Segunda Volta aínda segue en marcha, poden asistir a ver este show cookings no mercado, na Praza de Abastos do Concello de Vilagarcía. Vas estar ata final de ano, creo recordar, cada 2 xoves, non? Os xoves alternos de cada mes, non? Efectivamente. Ora estou mañán, día 8 deste mes, e demais os seguintes xoves alternos, un día sí, outro non. Poden ir consultando tamén, aí se teñen dúbidas, na propia página web do Concello de Vilagarcía, ou tamén na página web do Mercado de Abastos de Vilagarcía. Agora que falamos da capital de Arousa, vaya misión que che encomendaron aí os veciños de Vilagarcía, porque tocouche dalo pregón, ni máis ni menos que das festas de San Roque. Como foi esa experiencia? Moi bonito. Moi emotivo. Claro, chamarme e dice, pero non haber alguén máis importante que é. Aproveitei a oportunidade porque eu son das terras ártabras do norte e cheguei aquí con 22 anos. Tiña intención un ano sabático, rematei o estudio, rematei a militar e vim para Vilagarcía, sei un chollo, paso un ano ali, despois volvo para arriba e tal. Non fun capaz de voltar. Mira que son enamorado do norte de Galicia e demais, sobre todo das súas costas e demais, pero Vilagarcía e a zona do Salnés en xeral, que é fantástico. Hai cantidad de cousas que incluso, non sei se aprecia, evidentemente, quen está, como se di, na casa do ferreiro coitado de Pau, non? Pero, digamos que no pregón tiven a oportunidade de agradecer e de abrir a que non abreu os ollos de decirlle onde vive, porque é un paraíso natural. E non, porque moitas veces, bueno, pois todo o mundo dirá que é un paraíso, non. É que incluso, é que científicamente, estamos nunha franxa planetaria en donde fai que o noso clima, e con respecto ao clima, as consecuencias de vida, sexan fantásticas. Eso temos moita sorte, de agradecer donde nacimos. Claro que sí, ademais o que ti decías, son a terra acolledora, porque ademais os dous somos da arriba do norte, da comarca de Ferrol, os dous andamos agora por aquí abaixo, e parecemos da casa, non? Parecemos como da casa.
Pois foi un placer estar contigo hoxe aquí no programa, un placer tamén falar contigo este anaquiño. Nos xa temos que ir despedindo o programa desta semana, quédanos a derradeira parada no noso set musical, así que nada, facemos esa última parada coa última canción do día, rematamos xa este verán desta semana, non sen antes brindar con Xoanqui, ademais cun produto maravilloso onde os haxa. Graciñas por... Saúde. Gracias a ti. A unha illa do Caribe tiven eu que emigrar e traballar de camareiro lonxe, lonxe do meu fogar, do meu fogar. Invadenme a morriña, a dor de Breogán, cando soa a muñeira, o chanto empeza a brotar, a brotar. Miña terra galega, onde o ceo é sempre gris. Miña terra galega, é duro estar lonxe de ti, lonxe de ti. Onde se queixan os pinos, escoitanse alalás. Onde a chuvia é arte, e o Deus botouse a descansar, a descansar. Miña terra galega, onde o ceo é sempre gris. Miña terra galega, é duro estar lonxe de ti, lonxe de ti. Miña terra galega, onde o ceo é sempre gris. Miña terra galega, é duro estar lonxe de ti, lonxe de ti. As tanfoñas de ortigueira, os kafkianos do Jaján, a Liga Armada Galega e o Pazo de Goiáns, de Goiáns. Miña terra galega, onde o ceo é sempre gris. Miña terra galega, é duro estar lonxe de ti, lonxe de ti. Miña terra galega, miña terra galega, miña terra galega, miña terra galega.
Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo.